coa colaboración de Concello de Boiro, Madasa Estruturas e Construcións SL, Neumáticos Soto, Taragoña, Rianxo, Latero Primero, Servizos Marítimos, Pesado Barbanza, aluguer e venda de andamio europeo, Beauty and Sol, beleza e bronceado, tratamentos personalizados e perruquería, Ferretería Casais, todo en ferramentas, pinturas, menaxe e aluguer de maquinaria, Soelas, moda e complementos para nena e muller, Acuario Galicia Mundo Animal, as túas tendas de mascotas, Perruquería Noelia, perruquería unisex, tratamentos con láser e estética en xeral, e Clínica Dental Pérez García, Lles de Sesa, felices festas. Ola amigos de Festa en Festa, por fin chegou o verán e con el as festas de Boiro. Por diante unha semana de diversión da que aquí en De Festa en Festa non pensamos perder detalle. Hoxe arrancamos co pregón a cargo do grupo de baile tradicional Aroña. Aquí estamos na praza do Concello de Boiro coas integrantes do grupo de baile Aroña de Escarabote, que este ano son as encargadas de dar o pregón inaugural das festas de Boiro. E vamos falar con Andrea, unha das súas integrantes, a representante do grupo, para que nos comente que supón este recoñecemento de dar o pregón das festas. Bueno, pois nós estamos moi contentos porque agradecemos como quen di todo o traballo que levamos facendo durante moitos anos. Este ano tamén facemos o noso 25 aniversario. E, para nós é unha gran alegría e estamos todas contentas. Precisamente a mellor maneira de celebrar ese 25 aniversario, pero supoño que ademais faredes outros actos, outras cousas, non? Claro, vamos a actuar como todos os anos nas festas e, aparte deso, o domingo vamos facer o desfile e, bailar como sempre, bailamos mañán ás 2 da tarde na Cachada e logo o lunes ás 8 da tarde. E despois o domingo ás 12 o desfile, como sempre. 25 anos dan para moita historia, moita traxectoria. Repasamos un pouquiño esa traxectoria, coméntanos as integrantes que sodes, un pouquiño a que vos dedicades. Empezou con un profesor no 88, logo despois duns anos veu a nosa profesora actual, viñeron dúas, Marisé e Sonia, pero ora só con nós está Marisé. E, durante estes anos o grupo consta de rapazas pequeniñas de todo, que empezan desde os 3 anos, logo hai un grupo máis das medianas e logo estamos as máis grandes. E, actuamos por máis ben todo polo Barbance, logo temos ido a Madrid, a todo por aí por España, fomos tamén a Portugal, así a varios sitios facendo intercambios. E agora nun momentiño, ides a subir, ides a dar o pregón, tedes reservado algunha sorpresa, nos podedes adiantar algo? Non, máis ou menos, vamos a falar, dar as gracias, primeiro, antes de todo, e, falar máis ou menos do que se supón para nós o baile tradicional, o que supón as nosas vidas tamén, porque, é unha forma de vida tamén para nós, e nada, máis que nada dar as gracias por representarlo e por este homenaxe. Moi ben, pois entón deixamos que se preparen xa e imos a escoitar ese pregón a cargo do grupo de baile Aroña. I said, are you gonna be my girl?
A música, como non podía ser de outro xeito, é un dos platos fortes deste programa festivo. Hoxe, concerto xoven coa actuación de The Lacazans e Agorafobia. No time ago, I should have quit you when I was to Mexico. If I had a follow my best mind, if I had a follow my best mind, I'm feeling good. Time's my second time. Shoot a widow when my friend from Mexico to me. I shoot a widow when my friend come from Mexico to me. Yeah, I'm not fooling y'all, baby. Let your food and kill him for. Lord knows I should have been gone. Ademais das actividades meramente lúdicas, as festas de Boiro sempre reservan un oco para a recuperación da súa cultura e tradicións. É o que se pretende a través do blog Boiro Vello, que a través dunha serie de fotografías e contidos audiovisuais recupera a tradición e a historia desta vila. Bueno, Alberto, queríamos que nos comentaras en que consiste Boiro Vello, que se presenta hoxe no marco das festas de Boiro. Ben, pois Boiro Vello é un blog que quere aglutinar a memoria colectiva do pobo de Boiro. A memoria colectiva a través da memoria visual, de fotografía antigua, a través de testemunhas de persoas vivas que contan a súa experiencia de vida, tamén saber popular, onde poñemos tradición oral, sobre todo, que se vai recollendo. Todas as recollidas fanse a través do Centro Social de Boiro, sobre todo, da xente que ali traballamos na rede CEMIT, na dinamización informática, na Cruz Vermella, que tamén ten uns obradoiros de memoria desde fai anos, a Asociación O Fallado, que tamén está ali e que en temas de memoria leva traballado moito, o Centro de Día, que tamén a través dos seus usuarios aporta cousas. Bueno, desa forma colectiva e colaborativa, todos van aportando material, contidos, para este blog que quere ser un pouco unha ferramenta pois centralizada de temas de memoria en Boiro. Supoño que un traballo laborioso, non? Recompilar toda esta documentación, poñela a disposición do público. Si, moito traballo, que pasa que como somos moitos, como o noso traballo realmente é de coordinar e de poñer en común todas estas experiencias de moita xente que está traballando en temas de memoria, xa che digo, asociacións, institucións, o propio Concello, pois entre moitos lévase mellor. É sempre máis satisfactorio porque hoxe estamos todos aquí xuntos, aunamos forzas e sempre queremos nesa forma de traballar e neses tempos máis que nunca. Hoxe preséntase, pero como blog é unha ferramenta viva, supoño que seguirá medrando con máis contidos que a xente pode incorporar incluso, non? Claro, hoxe presentamos o esqueleto inicial con uns contidos iniciais para poder facer esta presentación, pero o que se trata é que esa colaboración da que falaba antes se faga aberta, se invite a todos os veciños de Boiro e xente incluso que está fora, porque ao ser unha ferramenta digital tamén acerca moito a emigración e a xente que está vivindo fora, e todo o mundo se trata de que aporte fotos se as ten, ou documentos ou vídeos,
moi importante, que aporte información sobre esas fotos que xa temos colgadas, porque nos faltanos moita información, e hai moita xente que pode dicir, coño, pois aquel é veciño meu, familiar, ou non sei que, e para acompañar con texto esas imaxes, tamén agradecemos moito esas achegas, esas aportacións da xente que identifique esas fotografías e que as poda, bueno, que as poda datar ou decirnos quen aparece nelas. A pesar da calor non podía faltar neste programa festivo a Malla do Centeo, un acto co que se pretende recuperar unha das tradicións máis senlleiras de Boiro. Pois temos con nós a José Enrique García, que é o secretario da Asociación Abrañeira, que é a encargada de organizar a Malla do Centeo, unha tradición que se ven recuperando xa dende hai anos aquí nos festos de Boiro. Pois si, xa levamos uns cuantos anos facendo esta demostración. E podes comentarnos un pouquiño en que consiste, como se fai, como é o proceso? Pois o proceso comeza con sementar o centeo, a restreba apañalo, e ora aquí pois mallalo artesanamente, o sea, como se facía antes, á man, co manlle. Porque ahora xa coas máquinas xa nada que ver, non? Nada que ver, nin nadie sabe, nin sabíamos como xa nós non sabíamos nin como se facía. O sea que, aínda gracias xente maior que nos enseñou e que nos dixo como era, porque nin nós sabíamos. Entonces, bueno, polo menos recuperar algo que xa estaba totalmente perdido. E polo que vemos, temos visto outros anos, é un traballo duro, difícil, non? Bueno, con máis ver despois, sí, bastante duro. E con este solazo... Ainda vai mallar máis. Xa che digo. Bueno, tamén vemos que desperta moita expectación, que tanto veciños como xente de fora veñen hasta aquí precisamente para ver a mesa, non? Sí, a ver, a xente de aquí, sobre todo a xente maior, que foi algo que viveu, ver isto outra vez, pois, claro, gustalle. E a xente de fora é algo que chama a atención porque non se sabía desto. Cantas persoas ides participar? Pois, normalmente, no que é todo entre mallar e recoller e cribar, pois son entre 15 e 20 persoas. Vemos que xa estades cos preparativos, xa casi todo listo. Sí, vamos a poñer o centeo ao solleiro un pouquichiño para que arriedan o gran e enseguidinha empezaremos. Puximos velo entón, Enrique, moitísimas gracias. A vostedes.
Concello de Boiro. Ríndete aos seus encantos. En Madasa realizamos trabajos de grandes estructuras para edificios y naves industriales, locales comerciales, viviendas unifamiliares, reformas y rehabilitación. Todo tipo de obras con la máxima calidad y en los plazos comprometidos, logrando la satisfacción de nuestros clientes. Madasa, confíanos tus proyectos. En Neumáticos Soto en Taragoña ahora realizamos revisión pre-ITV de vehículos. Y para mayor comodidad, llevamos tu coche a pasarla. Además de nuestros servicios de siempre, ofertas en neumáticos, amortiguación, alineado y equilibrado. Sistema de diagnosis, lavado manual, mecánica en general. Neumáticos Soto. ¿Quieres lo mejor? Lo tienes. Latero Primeiro, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros, reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primeiro, innovación técnica ao seu servicio. Coa colaboración de Concello de Boiro, Madasa Estruturas e Construcións SL, Neumáticos Soto, Taragoña, Rianxo, Latero Primeiro, Servizos Marítimos, Pesado Barbanza, aluguer e venda de andamio europeo, Beauty and Sol, beleza e bronceado, tratamentos personalizados e perruquería, Ferretería Casais, todo en ferramentas, pinturas, menaxe e aluguer de maquinaria, Soelas, moda e complementos para nena e muller, Acuario Galicia Mundo Animal, as túas tendas de mascotas, Perruquería Noelia, perruquería unisex, tratamentos con láser e estética en xeral, e Clínica Dental Pérez García, Lles de Sesa, felices festas. Está con nós o alcalde de Boiro, Xoán Xosé Dieste, que como un veciño máis está a disfrutar tamén destas festas que veñen este ano cargadiñas, non, alcalde? Bueno, pois si, pois veñen cargadas de actividade, de participación e dunha gran oferta pois festiva desde o ámbito festivo, de orquestas, desde o ámbito cultural, desde o ámbito deportivo e tamén de promoción de actividades turísticas e, como non, de promoción do que é das nosas tradicións, con a malla do centeo, con bailes populares, con música popular, mañá vamos a facer un festival e un recorrido polas rúas longuísimo, moi bonito, moi precioso, maravilloso, que invito a xente que vayan a ver sobre todo relacionado ca tradicións populares, tanto musicales como folclóricas, como de vestimentas tradicionales galegas, todo relacionado que é co noso país e, por tanto, unha muestra en unha exhibición do que somos nós, do que somos os boirenses, do que somos os galegos e da nosa cultura. Combínase, pois, pasado, presente e futuro, consérvase tradición con modernidade. Ayer fomos capaces de ver un gran espectáculo tamén aquí pola noite para os xóvenes, un programa de rock, onde puderon houve unha gran afluencia de xóvenes, tanto de Boiro como de fora de Boiro. Temos un programa festivo de orquestas do mellor que hai en Galicia, e o calificaba unha das persoas que estaban ali como o mellor programa de festas que hai en Galicia en canto a orquestas daqui, galegas, que son un polo de atracción importante e dunha calidad tanto no aspecto visual como de iluminación, como de posta en escena, verdaderos espectáculos musicales visuales. Nós o que pretendemos con este programa e con esta oferta amplia é que veña o máximo posible de xente a Boiro. Ademais de que os veciños de Boiro teñan unhas grandes festas que poden disfrutar e podan liberarse dos seus problemas, do seu día a día, e podan participar nelas, pois que sean unhas festas que sean un referente na comarca, en Galicia, e que sepan que en Boiro hai unhas magníficas festas onde poden vir pasar as vacacións, onde poden vir a disfrutar das nosas playas, da nosa gastronomía e con unha gran oferta e podan estar aquí o máximo tempo posible para beneficio, evidentemente, dos nosos boirenses, porque as nosas festas non son só están pensando por o aspecto lúdico e de disfrute, sino para revitalizar tamén o que é o noso comercio, a nosa gastronomía, a nosa restauración, as nosas casas rurales, o turismo, e incrementar en este tempo de crisis o que é os seus beneficios e os seus ingresos. E vemos que ese obxectivo precisamente se está conseguindo, porque
porque está cheo ata a bandeira, ademais acompaña o tempo. Acompaña un tempo magnífico, pode ser o primeiro ano, desde fai moitos anos que nas festas de Boiro non chove, vamos a tocar Madeira, estamos disfrutando dun magnífico tempo, pensamos que o éxito está sendo magnífico, xa dende a semana pasada Boiro está sendo un referente de visitantes, Boiro está teigado de xente de fora, Boiro cada vez é máis conocido, máis promocionado, todo o mundo nos pregunta por as nosas praias, por as nosas 6 bandeiras azules, por as nosas 3 cruz de calidad, nos están felicitando por como temos este parque da Cachada, como temos cuidado dos paseos marítimos, tanto de Carragueiros como de Barraña, con esa operación que tamén fixamos na praia da Ladeira de limpieza, estamos facendo un esforzo importante, sobre todo a nosa xente, pero sobre todo a xente de fora, nota esos cambios a mellor que nos benefician no ámbito turístico e ser un referente de prestixio e de calidade que é o que pretendemos darlle a Boiro. Animamos entón a todo o mundo a vir a Boiro, porque ademais do que é a festa, poden disfrutar de moitísimas cousas, moitísimas servicios, moitísimas actividades. Sí, temos moitísimas actividades diversas, temos para xóvenes, para maiores, para xente de idade media, temos unha oferta cultural importante, hoxe vimos de presentar un tema moi importante que é o Boiro Vello, onde é un blog importantísimo, que é unha referencia importante da nosa memoria, da nosa historia, con fotografías históricas, con opinións, onde participou a xente, de forma verbal nos explicou o que era o Boiro dai 70 anos, dai 80 anos, dai 90 anos, as súas costumbres, describindo o que é a nosa historia, a nosa etnografía, a forma de vida, o estilo de vida, o cal quer dicir o porqué do noso pasado, é o porqué porque estamos hoxe aquí, é un blog importante porque, además de servir para nós, para o noso presente, vai servir de referencia e para a semente que ven detrás, que son os nosos xóvenes, para que podan ter unha perspectiva do que foi Boiro, das súas xentes e da súa historia, non? Moi ben, alcalde, pois deixamos entón que siga disfrutando destas festas e moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos e felices festas. Queríamos saber que tal lo está pasando nesta festa de Boiro. Oh, estupendo. Estupendísimo. Ademais que viñéramos netos dese Foz. E máis a abuela, trouxeron o jueves, e a Europa estamos pasando pero pipa. E eles queren festa. Festa, e festa con orella en mesillóns. E agua para os nenos, e un viño para o abuelo. A festa sí, en todos os sentidos, porque xa se ve a movida que hai por aquí, que as festas disfrutas. Todo, mola mucho todo. Moi ben. Nós somos do Porriño, vimos todos os anos aquí a casa dos amigos e, bueno, pois, a verdad que está moi ben todo isto. Son boas as festas de Boiro porque vexo que repiten. Sí, as playas tamén e todo, en general, a xente. Está moi ben. E a comida que tal está? Oh, perfecto, hai un 10 os cociñeiros. Excelente. Os mexillóns son daqui, da Ría da Arousa. Moi bons. Moi ben, sobre todo este ano que hai un calor estupendo, que normalmente sempre carga a chuviña, pero este ano parece que vai moi ben. Os mexillóns están bons. A orella mellor que nunca ainda. Hai pouco mexillón, onde vai a orella? A orella moi pouca. Nos falta empadronarnos aquí nada más. ¿Qué es lo que más le gusta de las fiestas de Boiro? Todo.
Ustedes, los gallegos. Todo. Son lo que más nos gusta, por lo bien que nos han acogido aquí. La verdad es que es una maravilla. Desde Santurce a Bilbao vengo por toda la ría con la falda remangada, luciendo la pantorrilla. Vengo deprisa y corriendo porque me aprieta el corsé. Voy gritando por las calles, vale más una compra con su cara bonita y su gracia y su sal, con su gracia y su sal, que todas las americanas con su inmenso caudal, venga, con su inmenso caudal. Si tú te creías que sin tu amor yo me iba a morir, si tú te creías que yo sin ti no iba a vivir, es que no me muero por un amor que me ha tratado mal, es que no me muero por un amor que me quiere matar. A Orquestra Pontevedra encargada de amenizar unha das verbenas nocturnas destas festas de Boiro. Unha das noites máis máxicas, porque en breves momentos imos asistir á gran tirada dos fogos de artificio. E como en calquera boa festa que se prece non pode faltar o humor. A nota cómica corre a cargo das cantareiras de Ardebullo. Bueno. Gracias. Mi madriña querida. E eu facendo pis e a xente esperando por nós. Bueno, pois iso, estamos encantadas de estar aquí en Boiro, de verdad, que ilusión tan grande estar aquí. Facía tempo que non viñamos, Xa temos vido algunha vez. Xa temos vido algunha despedida de solteira. Cala a boca, muller, que isto tampouco foi falta contar. Aquí. Viñamos unha vez a unha despedida de solteira, cuidado, Madre mía. Que festazas en Boiro, Viñemos ca mamá máis ca madriña, acordas? Viñemos todas, Dios mío, aquí viñemos, isto era moito, viñemos aí. Bueno, non se pode contar, Se debería contar porque era alquilamos un pub. Sí. Como se chama, pub? Un pub. De que tiña un barrote no medio para fregarse os chicos. Pero había chicos, eran uns boys. Eran? Uns boys. No, eran chicos, muller. No, eran uns boys. Ai, Dios mío, que borrache veo que non vi nin bois, nin vaca, nin nada. No, oye, os boys que son chicos en inglés, boys. Ai, boys, había uns boys, un negrito e outro con as melenas largas. Mi madriña foi moito aquilo, porque bailábanos e nós metíamoslle cartos. A verdade que sí. No gallumbo. Sí. Estos nenos seguro que lles gustan. No, cala a boca.
Viñamos todas chicas, a mamá e a madriña. E venga a meterlle cartos no calzoncillo. Bueno, por favor. E frejábamos, e picáronse, verdad que se picaron a mamá? Bueno, iso non é para contar, Mas picouse esta picouse. Cala boca, no, iso non é verdade. Porque empezamos a sacar billetes primeiro de 5 para meterlle no jayumbo. Bueno. E foi a mamá, e colleu un de 20 e meteulle por o lado de diante e lle tocou. Dixo, a ver se puxaron, a ver se puxo a jaliña, cara. Cala boca. Preparado, métete ya, ya, ya. Preparado. Listo. Pois así, cos xogos do Día das Peñas, despedimos o noso especial dende as festas de Boiro. Xa saben que se queren que vayamos a gravar a súa festa non teñen máis que chamarnos o teléfono 986 710 741 ou ben escribirnos un correo noso enderezo electrónico de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Fágano e ali estaremos. Coa colaboración de Concello de Boiro, Madasa Estruturas e Construcións SL, Neumáticos Soto, Taragoña, Rianxo, Latero Primero, Servizos Marítimos, Pesado Barbanza, aluguer e venda de andamio europeo, Beauty and Sol, beleza e bronceado, tratamentos personalizados e perruquería, Ferretería Casais, todo en ferramentas, pinturas, menaxe e aluguer de maquinaria, Soelas, moda e complementos para nena e muller, Acuario Galicia Mundo Animal, as túas tendas de mascotas, Perruquería Noelia, perruquería unisex, tratamentos con láser e estética en xeral, e Clínica Dental Pérez García, Lles de Sesa, felices festas.